nós en maio de 2016 trouxeramos unha moción que xa iba encaminhada a reformar a ordenanza do IBI e declarar o sector agrario gandeiro como actividade económica de especial interese ou utilidade municipal para que poidese ter acceso a bonificacións. Entendemos tamén que quizá neste momento pois habría que bonificar aquelas primeiras vivendas que estean situadas nas parroquias que son, digamos, 100% rurais como unha maneira de tratar de manter e fixar poboación nelas, porque senón estamos vendo que a evolución demográfica das parroquias do rural pois está sendo non xa preocupante, senón que nalgúns casos prácticamente é un fenómeno irreversible se non se adoptan algunhas medidas, non? Podría ser pois unha estudar abrir a posibilidade de modificar a ordenanza fiscal e aí, pois, unha vez que se modifique esa ordenanza, pois podríamos entrar en varias cousas. Podríamos entrar efectivamente nestas bonificacións, no que digo de primeiras vivendas para o medio rural, ou incluso o amparo da Lei 1223 do 24 de maio polo que do dereito á vivenda tamén contempla pois que podría pois tomarse certas medidas dentro da ordenanza do IBI. Entón, nese sentido, nós imos apoiar a moción, aínda que entendemos que unha vez que se abrise a posibilidade de modificar a ordenanza, pois que habría que atender aínda a máis, digamos, puntos dos que se propoñen aquí. Pero o sentido teno todo, non? Non pode ser que se estea bonificando unha industria no polígono ou unha casa no casco antigo, que está ben, e non se estea bonificando pois unha industria que non deixa de ser hoxe unha explotación gandeira, por volume de facturación algunha, a mellor incluso factura máis que algunha industria, que non se estea bonificando ou que non se estea bonificando pois unha rehabilitación nun núcleo rural que pode ter unha antigüidade semellante ou incluso maior que algunha casa no casco histórico da vila. Entón, digamos que aí hai un agravio que, se ben no seu momento eu podo entender que se bonificase o casco porque había que restauralo, e pareceme que foi un acerto, agora igualmente creo que esa necesidade a temos nos núcleos rurais e sería un acerto tamén facer a bonificación aí. Ben, nós isto vámoslo estudiar porque compañeiros seus en Santiago me decían que había unha valoración excesiva por parte do Ministerio de as novas explotacións que podían chegar a 250, 300.000, incluso máis euros, non? Con respecto a eso, pues, podríamos estudiar o asunto e a ver que tipo de instalacións agrícolas e gandeiras pues, poden vir con un IBI pues, subido de todo, non? Despois, cando falan vostedes de o IBI de rústica, eu outro día, na miña familia, joder, pues, había unha persona que lle quería comprar un monte a un tío meu que morreu, que é un monte en Brigos, é un monte pequeno de 3 ferrados e pico, non? Entón, dicendo que ele estaba disposto a comprarlle polo valor catastral que tiña. Entón, dicían a miña mãe que valor pode ter aquilo, e dixo, pois non creo que pase dos 100 ou 250 euros, pero non te preocupes que mañá miro un catastro a ver que valor catastral ten. Vou ao valor catastral e resulta que ese monte de 3 ferrados e pico ten un valor de 5,01 céntimos. Joder, vaya precio que ten que pagar por ir. O que o tiña e o que o compre porque inda que o pague por outra cifra, vai seguir tendo. Entón, os valores catastrales de rústica son exiguos, son cativos, son penosos, joder, de alguna maneira. E vostedes teránse que dar conta dunha cousa. Si queremos ter pues, boas comunicacións, si queremos ter montar alcantarillados no medio rural, si queremos ter lixo ben montado e non ter vertedeiros, de onde coño quitamos o diñeiro para prestar eses servicios? Quen non vai pagar? O povo. Non, tenemos que pagar entre todos, digo eu. Entón, é que a min hai cousas que non me casan. E por moito que insisto, que vamos a mirar esas explotacións que invertiron cantidade de diñeiro no medio rural. Eu falo con xente do medio rural. E hai xente do medio rural, eu coñezo un caso que me atañe a min na familia tamén, no meu parentesco, que ten 55 hectáreas de terreno, e está cobrando un montón de pasta da PAC. E lle importa, bueno, decir, un carajo, que en vez de pagar 500 euros de IBI, que pague 800 ou 300. Dalle igual. A que estamos chegando aquí? Eu que lles podo propoñer é unha cousa. Para o ano 2027, a primeiros de ano,
facemos unha rebaixa de todos estes tipos de IBI, de isto, daquele e do outro. E se nos toca a nos gobernar, penso que sí, vámonos ver apretados porque tenemos que modificar o todo no ano. Pero se lles toca a vostedes, chúpeno aí. É que non hai outra alternativa. É que van facer con unha recaudación exigua no Concello. É que estamos de coña, vamos. Eu non entendo nada. De todas maneiras, insisto, home, aquí estamos falando de tres puntos que os podemos valorar, estudiar, e insisto, naqueles casos onde se vexa unha sangría importante naquelas novas instalacións que, por desgracia, incluso as instalacións con 100, 140, 130 vacas, 80 ou que sexa, cerran porque non hai continuidade nas mesmas. Esta que lles dicía eu, de 55 hectáreas, pois non ten solución de continuidade, e dentro de 5 anos que se jubilan tanto el como a muller, pois van a pechar. O que teríamos que buscar é xente que queira coller unha empresa, que en realidade é unha empresa con 140 ou 150 vacas, que poden ter uns ingresos extraordinarios, bastante máis que unha profesión libre ou que sexa, pero, oye, se non hai quen queira ir, e non é porque se lles rebaixe o IBI, que é unha reducción exigua para uns ingresos de 140 ou 150 mil euros ao ano, joder, pero de que estamos xogando aquí? Pero, bueno, ustedes sigan por con esas teorías, que, bueno, pues, sí, vamos a sentar población no medio rural, non sei como, o que temos é que dignificar o medio rural, a base de bons servicios, pero reducindo base impositiva, difícil. E aqueles establos que están dentro dos núcleos rurais, que teñen un valor catastral de rústico, están pagando unha miseria. Entonces, olvídense. De todas maneiras, insisto, este grupo de goberno vai a fazer o estudio pertinente e vamos a facer as consultas en catastro pertinentes tamén para ver en Chantada que instalacións nos últimos 5 anos están a revisar e dándolles un precio fora de núcleo, que é onde poden ter os serios problemas de pagar un IBI importante con respecto aos de núcleo, que son pena, e nada máis, vale? Sí.